Ola, son Minia, voluntaria da Mostra do Encaixe de Camariñas e veñovos a contar o que significa para min a Mostra do Encaixe. A Mostra do Encaixe, que todos coñecemos formalmente como un certame cultural, comercial, de ámbito internacional e que ten recoñecemento de interese turístico de Galicia, para moitos de nós significa moitísimo máis. Organizadores, voluntarios, palilleiras, comerciales dos stands e incluso grandes diseñadores estamos esperando todo o ano a que chegue Semana Santa e a Mostra do Encaixe abra as súas portas, para poder así volver a escoitar os sonidos dos palillos, as gaitas paseándose polos seus pasillos, pero sobre todo poder apreciar as diferentes formas e aplicacións que teñen os nosos bolillos. Para min, a Semana Santa e, por tanto, a Mostra do Encaixe significan dedicación e traballo, pero sobre todo ilusión, por volver a encontrarme cos antigos compañeros de traballo e cas novas incorporacións ao que nos chamamos a gran familia da Mostra. Esta gran familia que pasa moitísimas horas xuntos de traballo, pero nunca lle parecen suficientes, entonces decide pasar máis tempo fora do traballo xuntos. Así somos. Isto tradúcese en moitas horas de traballo, poucas horas de sono. Chegado o domingo e cando cerra a mostra, esta gran familia despídese sempre entre lágrimas, o que se traduce en unha mezcla de emocións que só nos podemos sentir. Como digo, a Mostra do Encaixe é algo que se non vives non sabes verdadeiramente o que significa. Por iso vos invito a todos a que o ano que ven celebremos xuntos o 30 aniversario. Eu vou estar. E vos?